Bueno, Carlos, boa noite, non sei que balance faz, igual agridulce, ¿no? 400 partidos, marcas gol, pero o equipo final empata. Boa noite. Sí, sobre todo empate na última xogada, ou penúltima xogada, que é cando máis doe, pero bueno. Ao final seguimos sumando, que é importante para nós. Gañamos o Valladolid contra un equipo, contra un rival directo. Mantemos a distancia co descenso e... E o equipo sigue competindo na mesma liña. Creo que hai que sacar cousas positivas tamén. Que balance faz do partido? No senso de que controlamos a primeira metade, que se faz tempos na segunda. Por que foi o cada cousa? Por que controlamos así tamén a primeira? E por que foi o Amorebieta que levou o control a Cecais na segunda? Para min o Amorebieta é un dos rivais máis complicados para xogar contra eles. A través de fútbol directo fan moito dano, meten moitos centros á área e é difícil defendelos. Creo que na primeira parte les empezaron algo mellor, despois nos asentamos un pouco máis e xa xogamos máis en campo contrario, creo que nos estaba costando chegar a campo contrario. E acabamos a primeira parte pois sendo, creo que, dominadores do partido. Despois na segunda parte regulamos un pouco máis, non tivemos a continuidade no xogo, na claridade para chegar ao campo contrario, para tratar de enlazar algunha xogada que eles tiveran que defender máis para atrás. Creo que se preocuparon máis de defender cara adiante, de xogar moito no noso campo, eso, contra un rival como este que xoga tan directo, que mete tantos os balóns na área, é complicado. Carlos, levades 10 puntos de ventaja con respecto ao descenso, máis gol a Brás que agora que por isto que marcou a Amorebieta, 12 xornadas sin perder. Bueno, como valoras todo isto no trito final da temporada despois dos 3 anos dos que vives? Bueno, temos a experiencia sobre todo do ano pasado, na que tamén tiñamos un colchón importante de puntos e acabamos sufrindo case baixando a segunda vez. Entón, creo que é seguir na mesma liña, non pensar en nada diferente ao que estamos a facer, porque é o que nos trouxe hasta aquí. Entón, temos que seguir nesta liña, ser competitivos, pensar xa solamente no Huesca, para tratar de seguir a mesma liña, que se vexa un Lugo competitivo, que non lle perde nunca cara ao partido, que sabe xogar as diferentes fases do partido, que o equipo siga crecendo como está facendo nesta segunda volta. Moi boas noites, Carlos, que tal? Bueno, todas as tempadas escoitamos a Carlos Pita decir que é moi contento por marcar, porque non é habitual marcar na tua posición, pero todas as tempadas marcas. Que pasa? Cal é o segredo? Boas noites. O ano pasado non marquei. Pero bueno, nada, pois, sorte ou estar en no momento xusto, pero bueno, sempre é unha alegría marcar. A pena foi que nos empataran ao final, pero bueno, sempre unha alegría marcar goles. Despois de marcar o gol, cando o míster decide cambiarte e oficializar o troco, a afección púxose en pé, aplaudiute. Non sei se cada ano, aínda que pasen os anos, bueno, pues te acostumbras, non te acostumbras a eses aplausos, ese cariño da afección. Bueno, sempre de agradecer, ¿no?, o cariño da xente, porque, bueno, son moitos anos aquí, demasiado tempo vendo o mesmo xogador, e a veces as caras cansan, pero bueno, que moi agradecido. Sempre estaría agradecido a Lugo, a afección, porque o trato hacia min é espectacular. Entón, só teño palabras de agradecemento. E isto tamén, bueno, que Carlos Pita ten guarda para rato, non? Que bueno, que non só polos goles que marca, non só polo xogo, polo que xoga, senón tamén polo apoio que está recibindo. Bueno, a corda cada vez é máis curta. A verdade é que por agora estou pensando en axudar o equipo, en tratar de estar a gusto, de estar ben, de seguir sendo competitivo, e non penso máis a lo de disfrutar cada día, porque coa miña edade facer planes de futuro no fútbol é moi complicado. E eu queria preguntarche outra relativa ao partido. A sensación que tiñamos é que o gol podía chegar en calquer momento do Amorebieta, sobre todo na segunda parte que prácticamente estabais metidos na área. Esa era a mesma sensación que tiñais vos no campo? Non, é que, a ver, é un equipo que con ese empuxe que ten,
moitos centros laterais, ao final esas xogadas, segundas xogadas, remates directos poden ser gol, pero creo que non tiveron ocasións claras como pode haber noutros partidos, como sufrimos en Girona, como sufrimos o día da Real. Non tiveron ocasións tan claras, pero sí esa sensación de empuxarte na túa área, meterte no teu campo, eses centros e segundas xogadas, balón parado, é moi complicado defendelos porque o dominan ben. Creo que máis esa sensación na segunda parte que ocasións realmente claras do Amorebieta.